Aquí. Xa che dixen, Alfonso, que non te perdas, que hai moitísima xente. Estamos aquí nas rúas de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela está próximo ao colapso. Hai xente por todas partes porque hoxe, domingo, 15 de decembro, Galiza sae a rúa para berrar alto e claro, por si non o está, Altri non. Noticias dispersas, por suposto, está aquí. Comezamos. Eu son Marta, presidenta da plataforma Ulloa Viva e o que temos hoxe aquí en Santiago é a veciñanza, non? Somos veciñas e veciños que vimos aquí mandar un mensaxe claro á Xunta, á Altri e á Grinalia, e é que as nosas fillas van herdar unha ría productiva, unha terra fértil, aire limpio e auga limpia. E isto non é negociable. Estámonos xogando a soberanía alimentaria para elas. Este proxecto vai en contra de todo o que queremos para elas, por eso vamos loitar hasta o final e que teñan claro que Altri e Grinalia non se poden instalar. Eu son Socas Rubido, son o presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa. Nos entendemos que a Xunta de Galicia non está legitimada para mudar o modelo productivo deste país. Levar adiante a celulosa de Altri e a mina de Touro significa mudar o modelo productivo deste país. Significa condenar a morte ao sector agrogandeiro, ao sector do mar e ao sector turístico, que son piares socioeconómicos da nosa sociedade. Este proxecto é un proxecto contra toda a sociedade galega. Por tanto, nos facemos un chamamento a seguir presionando, a seguir movilizándonos para paralizar este proxecto e o proxecto da mina de Touro. Creo que o que estamos sentindo todos e todas neste día é que estamos ante unha manifestación histórica. Aquí hai unha marea de dignidade que lle está dicindo o Partido Popular que non queremos que nos poñan no corazón do rural do noso país unha macrocelulosa contaminante que pon en risco o noso modo de vida, que pon en risco 8.000 empregos non só na comarca da Ulloa e da Arzúa, sino tamén na Ría de Arousa e que significa unha hipoteca para o noso futuro. Galiza ten moitos retos por diante e nós creemos que a forma de enfrentalos non é con un modelo industrial do século XX, cun proxecto mega contaminante que vai a supoñer unha parte de destrucción do noso territorio, de destrucción de miles de empregos, de destrucción dun modo de vida única e exclusivamente porque temos a un goberno do Partido Popular e a un presidente da Xunta, o señor Rueda, que está actuando de comercial dunha multinacional e poñendo os intereses desa multinacional por riba de Galiza. Hoxe aquí, miles de galegos e galegas decimos Galiza sí, Altri non. Terra é nosa e non da celulosa! Todo o mundo ten dereito a poder manifestarse. Ben é certo que aqueles que instan a manifestación, que son algúns partidos políticos e tamén algunhas organizacións medioambientais, creo que deben de deixar de manipular a información. A Xunta de Galicia endureceu a legislación e cando hai unha transposición das directivas europeas e hai uns parámetros que son os mínimos e os máximos, Galicia sempre vai pola parte máis restrictiva, vai polos máximos. Cerca da 1 da tarde, a multitude aínda se congrega na Alameda. Vemos que a cabeceira da manifestación que pasou por aquí hai mogollón de tempo diríxese cara a Praza do Obradoiro, onde terá fin esta manifestación. Vemos unha marea humana de xente que protesta, xente que berra, Altri non. Parece que a xente non se acaba. Na lectura do manifesto, a plaza está ateigada, temos que baleirar media plaza para que o resto da xente poida entrar e volver a ler o manifesto. É histórico isto que está pasando. Ha pasado. Parabéns, Altri non! Altri non! Altri non! Altri non! Altri non! Hai un ano recibíamos a noticia. Altri é unha sombra que sobrevoa a terra do medio e pretende botar raíces nas nosas comarcas como unha mala erva e chuchar a nosa auga, verter a súa merda ao río e á atmósfera de por vida, 75 anos. O proceso administrativo para captar as augas e verter a merda comezaba. Na Xunta estaban seguros que tiñan todo ben atado e os feixes de cartos repartidos.
Neste conto, os beneficiados son unha minoría de privilexiados que queren botalos do noso territorio. A partir de decembro, cando sai publicada a solicitude para captar a auga e facer a vertedura, comezamos o camiño de resistencia. Camiñábamos convencidas de que isto íamolo parar. A cada mes que pasaba, éramos máis as voces que berrábamos contra o proxecto de Altri Grenania. Sumábanse máis colectivos e formábanse máis grupos de apoio. O resultado foron 23.000 alegacións presentadas facendo fronte á barbarie. O pobo berraba alto, Altri non, pero os políticos da Xunta pouco lles importaba. A súa resposta foi unha campaña mediática para intentar levarlle a cara o proxecto. O Consello da Cultura Galega respaldou recentemente os perigos que apuntamos nos últimos meses. Altri suporía unha ameaza medioambiental para o territorio galego. A nosa paisaxe perdería a súa riqueza como no cultivo de eucalipto e sentenciarían a Ulla e a ría de Arousa. Pois estamos con Eduardo Corbelle, enxeñeiro forestal de Montes, profesor na Universidade de Santiago, no campus de Lugo, e fuches uns dos elaboradores do polémico informe sobre Altri, fuches coordinador deste informe. Se te pido un resumen así breve destas 180 páxinas do informe, un top de cousas significativas que a xente ten que saber sobre este proxecto. Ben, pois esencialmente se trata de unha contribución máis, non pretende ser nin a única, nin a que sente cátedra sobre o que sucede co proxecto, por suposto, é unha contribución multidisciplinar que trata de abordar o proxecto coa complexidade que se merece e efectivamente sinala pois, a necesidade de ampliar todavía algo máis o coñecemento en ámbitos como a demanda sobre o efecto sobre a demanda de madeira e a posibilidade de suministro coas masas de eucalipto que temos no momento actual, os efectos sobre as augas continentais, en particular sobre o encoro de Porto de Mouros e o curso do Ulla, augas abaixo, e tamén os efectos sobre o emprego, non? Entón, bueno, o que fai o informe basicamente é resumir a existencia de cuestións que deben ser abordadas con máis profundidade todavía antes de tomar a decisión definitiva, non? Na parte que te compete máis directamente sobre o tema do eucalipto, asegura que coa produción actual de eucalipto en Galicia non é abondo para cubrir as necesidades de Altri, aínda que no seu informe para a declaración de impacto ambiental din que casi que aquí o eucalipto se tira, non hai onde colocalo. Ben, aí, claro, aí efectivamente hai algunhas simplificacións un pouco excesivas feitas, por un lado sobre o consumo que ten a planta, non? É dicir, as cifras que manexa o documento ambiental entregado polo promotor falan do consumo na primeira fase, pero non na segunda fase de maior producción, que debería de ser nunha aproximación conservadora o que se evaluase, non? Se hai capacidade para abastecer unha fase que se chegue, que en principio se pode autorizar que se implante, non? En segundo lugar, hai certa confusión sobre cal é o destino da madeira que sale de Galicia. A maior parte da madeira que sale de Galicia cruza o Eo e utilízase na planta de Navia, en Asturias, non? Entón, efectivamente, chamar exportación a algo que simplemente cruza a fronteira e se consume ao lado, pois é complicado, e ademais resulta cando menos inxenuo pensar que polo feito de que esa materia prima se consuma dentro, os consumidores que están xusto nos arredores van deixar de facelo, non? É dicir, evidente que iso é un estímulo para a oferta, é un incremento da demanda sustancial, é un estímulo para a oferta que vai a tirar dela, non? E por outro lado, estamos nun momento complicado porque os últimos datos de existencias de eucalipto que temos disponibles son do cuarto Inventario Forestal Nacional, que é de 2009 en Galicia, non? 2008, 2009, depende da parte dos datos, e no momento actual estáse facendo o Inventario Forestal Continuo de Galicia, que ten todavía a parte de inventario, é dicir, a parte cartográfica está xa elaborada polos colegas da Universidade de Vigo, pero a parte de inventario de existencias, de crecementos, está todavía en proceso de elaboración. Por lo tanto, estrictamente non sabemos se hai madeira suficiente. Todo parece indicar que non, pero non o sabemos estrictamente. Porque tamén, polo que temos entendido, hai varios proxectos de pasteiras en América Latina simultáneos con este de Altri, corríxeme se me equivoco, lino en prensa recentemente, o que suporía incluso pues, máis competencia polo eucalipto. Tamén decías, tampouco te vou pedir unha valoración ao respecto porque non creo que sexa a túa competencia, non? A produción de eucalipto que se pode calcular necesaria, precisa para Altri, implicaría aumentar a extensión do eucalipto en Galicia, algo que técnicamente, en teoría, non se pode porque hai unha moratoria para plantar eucalipto.
Claro, efectivamente, é dicir, decía antes que non estrictamente non sabemos se temos existencias suficientes ou non hasta que non estén publicados os datos do inventario forestal continuo, non o saberemos. Todo parece indicar que non, en principio, polas cifras que fomos contando, porque o mercado da madeira de eucalipto en Europa é un mercado moi restringido á Península Ibérica. Todo o que se corta na Península Ibérica se consume na Península Ibérica, non? Entre España e Portugal. Por lo tanto, apenas hai testimonial o número de exportacións e importacións que hai no momento actual cara fora da Península Ibérica, non? O cara dentro. Entón, efectivamente, en América Latina hai procesos de plantación moi fortes en todo o sur de América, en particular en Uruguai, en Argentina, en Chile, en Brasil, e todo eso vai incrementar a disponibilidade de madeira, seguro, pero tamén efectivamente hai procesos en marcha para a implantación de novas pasteiras. Entón, claro, efectivamente, todo parece indicar que vamos a ter que ou ben traer madeira de fora ou ben plantar máis, non? Se non temos madeira aquí disponible, habría que plantar máis. Agora, falando a título persoal con Eduardo Corbelle, como científico, como senta que desde a política se minusvalora, en primeiro lugar, o papel do Consello da Cultura Galega como órgano asesor que é estatutario, en segundo lugar, case a vosa competencia profesional, porque ti és un profesional e a cultura é moitas cousas, e o Consello da Cultura Galega é moito máis que falar de literatura, como dixo un insigne xornalista. Alberto Varela, xefe de informativos da Radio Galega, moi bons días. Hola Luis, moi bo día. Con foco en Altri. Estas últimas horas coñecíamos un informe emitido polo Consello da Cultura Galega. O Consello da Cultura Galega analizando un asunto medioambiental. Falan sobre impacto no turismo rural ou lanzan hipóteses sobre que habería que plantar máis eucalipto. As cousas no seu contexto. Outros informes din todo o contrario. Sobre o informe do Consello da Cultura, cando toque avaliar o estado da literatura ou do patrimonio, imos ter que pedir informes ao Consello de Biólogos, Luis. Grazas, Alberto. Como sentou toda a polémica? Eu sei que isto é complicado e que tampouco te quero meter en un compromiso, pero ti como te sentiches cando inmediatamente despois da publicación do informe, sin ler o informe, a reacción política dunha parte do espectro político, unha parte importante, o Partido Popular, por se non sabían. Pero si son eu. Foi a que foi. Eu creo que vendo dunha perspectiva un poquinho máis ampla, as discusións sobre a implantación de novas políticas industriais ou sobre usos do territorio son discusións que están no ámbito da política pública, non? É dicir, son decisións que afectan o conxunto dos cidadáns e que, polo tanto, deben de ser obxecto de debate, non? En todas as decisións de política pública hai por moitos bandos implicados pode haber a tentación de capturar o coñecemento científico do lado propio, non? O coñecemento científico está caracterizado por certezas e incertezas. O coñecemento científico non é unha verdade absoluta, non? Está sempre sometido a revisión, non pode afirmar de maneira inequívoca o que pasará no plazo de 75 anos, que é o plazo previsto para o funcionamento desta planta, pero pode aventurar algúns coñecementos ou algunhas cousas que sí podemos ter máis unha idea máis clara de que pode suceder, non? Decía entón que hai unha tentación ás veces de capturar ese coñecemento científico para un bando ou para outro e ademais de reducir a discusión da política pública a unha discusión exclusiva sobre ese coñecemento científico, non? En realidade os debates sobre este tipo de intervencións é un debate que trascende e que debe de incorporar as dúas componentes, é dicir, hai unha componente técnica efectivamente que debe de declarar o máis honestamente posible, con toda franqueza, que é o que o coñecemento actual pode afirmar sobre o que se está planteando, e iso debe servir para informar e para fundamentar as posicións dun debate que é social, que é amplio e que vai máis alá e que ten que ver co que queremos facer co territorio no que vivimos, non? Polo tanto, eu creo que nese sentido é unha parte, un engranaxe máis do proceso de debate, non? E que debe de estar sometido a ese tipo de argumentacións no plano social, porque en definitiva as posicións sobre política pública teñen que ver co que queremos facer no territorio onde vivimos e polo tanto hai diferentes opcións e a sociedade que debe decidir cal lle convén, non? Ou cal prefire nese momento. Pois moitas grazas, Eduardo, acaba de darnos unha masterclass de clase científica que oxalá a clase política tivese máis en conta. Moitas grazas polo teu tempo e seguiremos falando seguramente porque me dá que este tema ainda lle queda moito percorrido. Un placer, gracias. A primeira quenda da Praza do Obradoiro está abandonando o lugar e deixando sitio para a segunda quenda. Agora mesmo, a 1:15, aínda hai xente atrapada na Alameda. Seguiremos informando a ver cantas veces conseguirá encher a Praza do Obradoiro esta manifestación. A verdade é que estamos en ascuas.
As nosas vidas na terra do medio e na ría de Arousa estarían ameazadas pola posible destrucción da economía previa, condenando ao sector primario e ao sector servizos relacionado co Camiño de Santiago. Un modo de vida que está funcionando e fixando poboación no rural. Hai case que 2 meses o PP botou abaixo a iniciativa legislativa popular para declarar de interés xeral o sector tradicional do mar, mas non teñen reparos en declarar proxectos estratégicos a Altri ou a mina de Touro, porque non queren que esteamos en pé de igualdade con eles, para así poder explotar os nosos recursos desplegando unha estrategia de extractivismo colonial. É así. Queren impulsar industrias de enclave que se levan a nosa riqueza para fora, deixando ao seu paso un deserto contaminado no que é imposible manter a nosa forma de vida, baseada no agrogandería, no cultivo marisqueiro e no turismo sostible. Nas últimas semanas achegaron os requerimentos ás casas das persoas e dos colectivos que alegamos contra o proxecto Gamma, para afastarnos do proxecto e das alegacións, para intentar deslegitimar e anular os nosos dereitos cidadáns. Que non perdan tempo, non imos calar. Estamos dicindo que destinar millóns de euros das arcas públicas non afecta directamente aos nosos intereses como cidadáns? Por que non destinan eses cartos a sanear as rías ou a rexenerar os bancos marisqueiros? Estamos dicindo que contaminar a auga do río Ulla non afecta a calidade da auga potable que bebemos 145.000 veciños? Estamos dicindo que a contaminación do río Ulla non vai chegar en 24 horas á ría de Arousa? Estamos dicindo que somos parvos e que non vemos que isto vai despoliar os recursos naturais de Galiza para que empresas foráneas se lucren a conta dos nosos intereses como galegos e galegas. Altri é un proxecto contrario á creación dun emprego digno, á sustentabilidade económica e social, porque atenta contra todos os sectores económicos e productivos do mar e do agro que xeramos riqueza social. Levamos un ano xuntándonos, festexando que non somos unha poboación morta, que temos un sistema nutrido, económico e socialmente, que nós non somos terra de sacrificio. A legitimidade está da nosa parte, da parte do povo. Ningunha mordaza nas nosas bocas. Todos xuntos e todas xuntas, porque esta loita berrará sempre. Altri, non! Altri, non! Altri, non! Altri, non! Altri, non! Altri, non! Pois aquí está enchéndose por segunda vez a Praza do Obradoiro e a cantidade de xente que queda por entrar. Santiago de Compostela está colapsada. Noticias Dispersas estivo na rúa outra vez para falar desta manifestación. Unha manifestación na que non vimos o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, aínda que avisara o Partido Socialista de Galicia de que hoxe estaría aquí a vicevoceira do grupo parlamentario, Lara Méndez. Tampouco a vimos, pero bueno, normal, con tanta xente, pois é normal que te perdas algo. Atención. Aviso importante, este exercicio de malabarismo político está realizado por profesionais. Non intenten repetilo nas súas casas. Tampouco intenten atopar o logotipo do Partido Socialista na faixa da manifestación. Non está. Dende o PSDG sempre dixemos que o proxecto presentado como estratégico no Parlamento polo PP nada ten que ver co que fomos coñecendo co tempo. A nosa postura non é nova. Cargos socialistas temos participado en todas as concentracións deste tipo e seguimos comprometidos coa defensa dos intereses da veciñanza e do territorio. O noso secretario xeral tamén foi moi claro este aspecto. Ten manifestado Gómez Besteiro que este proxecto non nos gusta, pero temos unha responsabilidade. Investigar e coñecer a verdade dun proxecto que comezou dunha maneira e agora semella ser algo totalmente distinto é a nosa responsabilidade. Dende o PSDG sempre dixemos que a sostenibilidade medioambiental é moi importante, pero nin debemos nin queremos quedar só neste aspecto. Hai que estar vixiantes na sostenibilidade social e na económica.
É un proxecto viable económicamente ou imos ter que mantelo con fondos públicos? Isto sigue, a xente sigue enchendo e chegando á Praza do Obradoiro, e Noticias Dispersas, por suposto, seguiremos informando. Foi todo.